Ola, bons días a todas e a todos. Agradecervos a conexión con esta videoconferencia que vamos a empezar por identificarnos dadas as circunstancias. A miña esquerda está Rosa Arcos, que é a presidenta da Federación de Mulleres Rurais, e eu son Roberto García, secretario xeral de Unións Agrarias. O motivo da comparecencia de hoxe, a escasos días de que comece o novo curso escolar nunhas circunstancias extraordinarias como as que se van a dar este ano, pois é para alertar e poñer de manifesto unha tremenda preocupación que as actuales convocatoria no modo que está feito pois ten o inicio do curso no medio rural. O primeiro que queremos poñer de relieve é que no medio rural dáse unha convivencia tremendamente peligrosa para a enfermedade do COVID-19, que é unha concentración de todos os nenos de todo o concello nun solo centro escolar e a convivencia con un número moi elevado de persoas maiores que viven na mesma casa, na mesma unidade familiar. Primeiro, pola edad avanzada dos titulares de explotación, prácticamente máis a media de edad dos titulares de explotación ronda os 60 anos e frente aos apenas 65.000 nenos e nenas que están nestas zonas pouco pobladas que ocupa case o 80% do territorio, pois estes 64.000 nenos conviven con cerca de 288.000 persoas maiores. Por lo tanto, o risco de trasladar a enfermedade a un colectivo moi sensible e de elevado risco sanitario pois é unha das primeiras circunstancias que pon de manifesto a preocupación. O segundo, que se dan elementos que agravan as posibles contaxios, primeiro polo, como digo, a concentración nun único centro escolar de toda a población do concello, al que, por lo tanto, ante calquer positivo levaría implícito o illamento da totalidade do concello. En segundo lugar, os elementos que axudan a trasladar o risco, que é as longas transportes desde os distintos domicilios dos nenos hasta o centro escolar, convivindo nese transporte con ciudadanos que utilicen ese mismo autobús. E o terceiro, que é o risco que supón, neste caso, que non se hayan aproveitado as circunstancias que no medio rural se podían dar para resolver o problema de espacio. Seguimos tendo cantidad de escolas unitarias e de centros que se podrían utilizar e que só os razóns de tipo económico, como logo explicará Rosi, impiden que desde a Xunta se pudera facer un planteamento diferenciado para o medio rural do medio urbano. O segundo dos elementos que queremos alertar antes de que empece o cole é que o sector agrogandeiro, que é un sector estratégico, ten unhas circunstancias de funcionamento que, a diferencia de calquer outro centro de traballo, fai prácticamente imposible poder cumprir legalmente o illamento. No caso de que un neno dera positivo e implicara o illamento do conxunto dos titulares de explotacións ou da explotación súa en concreto, pois o agricultor ou gandeiro tendría que elixir entre incumprir o illamento, cas consecuencias e sancións que iso conlevaría, ou incumplir unha obrigación imprescindible, que é darlle de comer aos animales, ordeñar e xestionar o leite. Desde o momento que se aílla unha explotación, temos prácticamente imposible poder encontrar personal de sustitución para que poda incorporarse a esta explotación afectada. Temos imposibilidade de que podan entrar as empresas de suministro de pienso ou de recollida de leite dado o proceso de aillamento, e temos imposibilidade de poder manter durante esos 15 días sin dar de comer aos animales. Por lo tanto, eu entendo que a efectos de poder establecer unha convivencia entre as razóns sanitarias e as razóns de funcionamento e da operatividade das explotacións agrogandeiras,
É necesario que isto que se olvidou nos protocolos se busquen solucións que permitan non someter a unha situación de incumprimento legal dunha ou outra normativa. Un gandeiro e un agricultor non podemos trasladarlle a responsabilidade de elixir que tipo de norma ou que tipo de sanción ten que incumprir. Estamos a tempo de poder buscar un protocolo que permita cumprir as exixencias sanitarias, minimizar os riscos que supón no rural, porque hai fórmulas que nos permite evitalo, dado, como digo, a cantidad de poder espaciar os nenos no cole, porque hai cantidad de centros educativos de escolas unitarias que se podrían utilizar, só limita a voluntad política de contratar profesores. E, en segundo lugar, temos que buscar unha solución porque unha explotación de gando, un invernadeiro, non permite cierres temporales porque imposibilitaría a reanudación da actividade. Creemos que todo isto deberá levarnos a que nada máis se conforme o goberno na semana que ven buscar unha reunión de traballo que nos permita buscar solucións a estes problemas que estamos planteando. E sin máis, deixolle a presidenta de FADEMUR, a Rosa Arcos, que poda desarrollar. Gracias, Roberto. Como comentaba, estamos falando de que a volta ao cole implica unha serie de riscos que, como igual que en outros momentos da pandemia, pois non estuveron previstos esas condicións, digamos, diferenciales que temos no ámbito rural. A dispersión, as condicións demográficas, o modelo de familia que vivimos. A maior parte das familias que viven no medio rural son familias con fillos e que conviven con maiores, polo tanto, o risco de contacto estreito é moito máis agudizado que en zonas máis urbanas onde todos os enfermos son importantes, pero, lóxicamente, o risco se ve minimizado simplemente polo modelo de familia e o modelo de convivencia. En estas circunstancias de modelos de familia, de envellecemento da poboación, de convivencia, volvemos ao cole un ano máis con unha estrategia por parte da Administración de reducción dos núcleos, dos centros, das aulas e dos medios no ensino público. De feito, si podemos ver que este ano saleu publicada a supresión de dúas unidades escolares, Luaña e Brión, no concello de Brión e Comiáns, en Alaracha, pero iso non quita que sigamos en un proceso de concentración de unidades. Temos colexios onde ao mellor hai capacidade para atender a 200 alumnos e hai 70 alumnos que permitirían ter grupos de 10, 12, 15, 16, que sería o recomendable segundo o que se estaba falando hai unhas semanas, un mes aproximadamente por parte da OMS, pero que se está optando igualmente por manter núcleos e aulas de 25 alumnos e alumnas. Polo tanto, non temos un problema de espacios, o que temos é unha falta de medios humanos para poder manter unhas aulas burbulla máis reducidas donde podamos minimizar o impacto, tendo en conta que, segundo tamén os anuncios da Xunta, nos que xa partíamos con un ratio de profesorado moi por debaixo da media do Estado, que era de 91,5 profesores por cada 1000 alumnos, co contratación que se vai a facer extraordinaria por mor de afrontar esta crisis da pandemia do COVID-19, vamos a contratar 1000 profesores, o cual vai a permitir pasar de 84 a 87 profesores por cada 1000 alumnos, co cual o ratio todavía queda moi lonxe da media nacional e, además, moito nos tememos que estes reforzos van a repercutir en aqueles colexios, en aqueles institutos, en aqueles centros que teñen unha maior presión de alumnado, que tampouco son os do rural. E, como decía Roberto, si pensamos que en un concello, como por exemplo o Incio, onde temos ahora un problema grave na residencia de maiores, e iniciamos o cole e a maiores dunha incidencia moi importante na residencia de maiores, entra o COVID no colexio, potencialmente estamos afectando o 100% da poboación dese concello. E se afectamos o 100% da poboación dese concello, estamos afectando tamén e comprometendo a economía da totalidade dese concello. A economía baseada, sobre todo, no sector primario, pero tamén a economía dos servicios, porque non é o mismo pechar un pequeno comercio no rural que pechar un pequeno comercio nas cidades. Polo tanto, a exposición exponencial para concellos pequenos, pois, por exemplo, en Laxe, que temos 3 centros educativos, se entrar en un centro educativo sería expoñer potencialmente o 33% da poboación. E así repetidamente. Polo tanto,
Non é factible xestionar no ámbito rural o risco da mesma maneira que se xestiona nos entornos urbanos, porque o risco en sí non é o mesmo, porque non partimos da mesma situación. Como vamos a afrontar posibles situacións de contagio con unhos servicios sanitarios tamén moi mermados? Temos problemas endémicos, por exemplo, da atención de pediatría nos ámbitos rurales, para non irnos a concellos pequenos como, por exemplo, Mazaricos, que leva anos sin dotar de personal a plaza de pediatría e que ten que desplazar a todos os seus rapaces a outros concellos. No entorno de Santiago, Vedra, Brión, Boqueixón, Teo, todos os anos teñen problemas de atención en pediatría. Se supón que cada cole ten que ter un pediatra de referencia, pero se esas plazas de profesionales non están cubertas, como vamos a facer o seguimento? Como vamos a facer o cribado? Como vamos a atender a esos nenos? Que vamos a derivar todo eso ás cabeceiras de comarca? Non temos servicios sanitarios de atención primaria suficientes para poder xestionar de maneira ordinaria as patoloxías cotiáns, como para canto máis que esos servicios de atención primaria se podan enfrentar a situacións extraordinarias. Temos unha media de 0,99 pediatras por cada 1000 nenos de 14 anos. Para o conxunto de Galicia, no rural, eso non é así. Temos concellos, moitísimos concellos de Galicia, que teñen pediatra un día a semana, e temos concellos que directamente non teñen pediatra. Polo tanto, a situación sanitaria é ese segundo eslabón en un efecto dominó que pode ser terrible para a xestión do medio rural. Non vou afondar na situación das explotacións agrícolas e ganadeiras, porque xa o dixo o secretario xeral, simplemente nos preguntamos que si se arbitran medidas restrictivas, como por exemplo se teñen arbitrado en estes días para Lugo e para Arteixo, para concellos máis pequenos, como vamos a conciliar todo eso? Ir ao cole, traballar, ir aos centros de saúde, atender as explotacións, porque lóxicamente dá a sensación de que non está previsto. En canto ás principais medidas e acordos para a volta ao colexio, nos queremos poñer tamén alerta sobre as dificultades que pode engadir a toda esta situación o do transporte escolar compartido, que xa o comentou Roberto, e logo tamén queremos engadir a excesiva carga de traballo que vai a ter o personal docente para poder cumplir cos protocolos que se establecen para a xestión e o bo funcionamento dos coles, porque evidentemente están pensados para centros onde hai grandes grupos escolares de profesores que poden compartir tareas, e en moitos centros estamos falando de que hai un personal moi mermado. Outra das cousas que entendemos que habrá que empezar a pensar para non repetir os problemas é que vamos a facer cos nenos e cas nenas no rural, como vamos a garantizar un ensino de calidade digno en condicións de igualdade se teñen que volver para casa. Por moito que se teña habilitado unha teórica plataforma virtual a que poda acceder calquer colexio, no rural seguimos sin ter boas comunicacións, seguimos sin ter banda ancha, seguimos sin ter comunicación vía satélite, moitas veces non funciona nin o teléfono fixo como para que podamos facer formación virtual cos nosos rapaces. Polo tanto, temos un problema na volta ao cole no rural que non é a falta de espacios físicos, que é a falta da decisión política de investir en medios, sobre todo humanos, pero tamén materiales, para atender as carencias tanto educativas como sanitarias. Debemos de dotar ao sistema público de saúde da capacidade de abordar posibles gromos no eido rural e facer os rastreos, e despois tamén, evidentemente, como decía Roberto, temos que establecer unhos protocolos que fagan posibles atender a principal economía do medio rural, que é a economía agrícola e ganadeira, e que non nos leve non solamente a ter un problema de saúde, sino a ter un problema de crisis económica que sea dificilmente abordable. Por a miña parte, nada máis. Gracias. Bueno, pois quedamos abertos a calquer pregunta. Zonas pouco pobladas de Galicia, ou sea, as de menor densidade de población, que basicamente son, ou prácticamente toda a provincia de Lugo, excepto a Lugo e unha parte moi pequeniña da Mariña e Ourense, que tamén é toda a zona interior, excepto a capital, pero tamén abarca as zonas limítrofes do interior da provincia da Coruña e do interior da provincia de Pontevedra, ou sea, zonas pouco pobladas de Galicia, según a definición do Instituto Galego de Estadística. Van a volver ao cole 64.181 nenos e nenas, e con esos nenos e nenas conviven unha población de 282.958 persoas maiores, das cales 49.928 teñen máis de 85 anos.
Ese é o panorama para as zonas menos poboadas de Galicia. Sería solamente unha cuestión de ratio de profesores que o principal problema. O sea, debería aumentar o ratio de profesores para poder facer unhas aulas burbulla máis reducidas. O que non ten sentido é ter espacios e facer aulas de 25 alumnos cando teño un espacio para ter 3 aulas. Pero non solamente sería unha cuestión dos profesores, sería tamén unha cuestión da organización de como levamos esos nenos ao cole, con un transporte escolar compartido para prácticamente o 100% dos coles do medio rural, donde van no mesmo autobús os nenos que van ao cole que os maiores que van ao centro da vila ao banco a facer calquer gestión, pois temos un problema tamén de transporte, de mobilidade. Por que? Porque nese transporte moitas veces pasamos moito máis de 15 minutos, que é o tempo mínimo establecido para que che establezcan como contacto de risco e, polo tanto, en caso de positivo, inmediatamente estés aillado. Polo tanto, temos unha posibilidade que no rural gestionar mellor, con grupos máis pequenos, facendo burbullas máis pequenas, dotando de profesorado e de servicios de limpeza, de comedores a esos coles, pero tamén temos que mirar con moito cuidado o tema do transporte escolar, porque entendemos que no rural e pola singularidade de como está concebido o transporte escolar, o transporte mixto en Galicia, o transporte compartido, que é un foco tamén de risco importante que non hai en outros espacios. Parece, cando menos, que deberamos aprender algo das experiencias. Un dos problemas graves que levamos en todo este proceso é o das residencias ou os centros de maiores. Estáse demostrando un día sí e outro tamén que, pese a todos os protocolos de aillamento, de visitas, de PCRs ao personal que traballa nas residencias, non é un foco que teñamos controlado. Parece, cando menos, un contrasentido que o fiemos todo á sorte de, na volta ao cole no rural, intercambiar e mezclar unha población de riesgo que é xuntar todos os nenos de todo o concello e que, por lo tanto, vai ser moi difícil que non teñamos algún caso positivo, poñelos a convivir de forma intensa no medio rural cas persoas maiores. A inmensa maioría do xente maior do medio rural sigue vivindo na casa familiar. Só así se explica que temos moi poucos nenos, apenas 65.000 nenos en todo o 80% do territorio, convivindo con cerca de 300.000 persoas maiores. Por lo tanto, esta combinación, donde non só xa conviven na casa, senón que incentivámoslo na convivencia, no transporte público, en trayectos largos, pois vamos ter que ter moita sorte para que non sea un foco problemático. Somos conscientes de que a prioridade e a improvisación non permitiu resolver todos os problemas, pero entendemos que estamos a tempo de poñerlle coto e resolver algúns dos elementos que, máis que solucións, parece que é un incentivo a crear o problema. O autobús do neno para ir a cobrar a pensión. Nas actuales circunstancias, ten sentido que ese protocolo feito nesas circunstancias se manteña? Ten sentido que haxa centros escolares cerrados e pasemos de ter 14 e 15 alumnos en zona rural a pasar a 25? Non é o contrario do que nos dicen na teoría? Como é posible que Galicia, sendo a quinta comunidade en percepción de fondos do reparto do Estado para a educación, non corrixa ese déficit de personal para resolver o problema de masificación das clases? É dicir, todo eso o estamos dicindo antes de que se produzca. Non é un problema de querer denunciar, sino simplemente que é necesario poñer en marcha solucións. O mesmo que estamos dicindo. Cando mañá a unha explotación de calquer desos concellos que son eminentemente gandeiros teña un positivo e se decida a aislar, como resolvemos o problema da alimentación do gando? Como resolvemos o problema? Que facemos ca leite? Tirámola na cuneta porque non pode entrar o camión a recoller. Como resolvemos o problema da alimentación do pienso para a granxa de polos ou para a granxa de coellos que viven e que necesitamos que entre o camión na explotación? Miramos para outro lado para que se incumpra o protocolo sanitario? Garantizamos que non vamos a sancionar?
vamos a pedir a unha explotación que cerre, que manda as vacas ao matadeiro e dentro de 15 días que volva a comprar outras para abrir, iso é inviable. Pois todo eso non está previsto. Por lo tanto, creo que temos que pasar ao traballo de anticiparnos ao problema, porque ou se dan milagros ou nos vamos a encontrar con bastantes casos destas circunstancias.